Bueno, sempre hai un pouco de nerviosismo, pero á vez moitísima ilusión. Agora mesmo somos as campeonas de todo e temos a ilusión de seguilo sendo o máximo tempo posible. Eu creo que este equipo está preparado para xogar finais, que está feito para iso e bueno, por sorte levamos moito tempo competindo partidos así e creo que estamos preparadas unha vez máis. E a verdade é que é unha alegría, está claro que o fútbol sala galego está a un nivel altísimo, pero que haxa unha final así con dous equipos a nivel nacional pois refrenda o alto nivel ao que están os equipos galegos. O que me gustaría sería que fora un partido con moitos goles a favor nosos e que fora moi holgado, pero non creo que vai a ser así. A verdade é que é a primeira final por un título nacional para o Poio, supoño que estarán moi motivadas e moi ilusionadas, e o que decía antes, que queremos alargar o noso trono o máximo tempo posible e creo que a experiencia ten que ser un grado neste tipo de partidos.